Emborcado na organización da primeira edición da Maralba, a carreira que uniu no seu percorrido ao Grove e Cambados ata o pasado 30 de xuño, Goberno Municipal da Vila do Albariño aparcaba no 2014 a carreira popular Concello de Cambados. Unha cita esta que en tan só 5 edicións adquire un notable nome no panorama autonómico na distancia dos 10.000 metros, con atractivo entre os miles de afeccionados galegos á práctica do medio fondo. Co homologación vixente, a carreira cambadesa volveu este domingo con forza, cunha sexta edición que buscaba ao sucesor de Pedro Nimo, gañador no 2009 e 2013. Finalmente, foron máis de medio millar os atletas que partiron da liña de saída da Praza de Fefiñáns para completar as 3 voltas. Os pronósticos previos á carreira popular de Cambados cumpríronse e os favoritos impuxéronse na liña de meta. O gañador absoluto foi Alejandro Fernández cun tempo de 31 minutos e 28 segundos a un ritmo de 3,09 por kilómetro, para completar os 10 dos que constaba o percorrido. O portugués Nuno Costa, que tamén figuraba na tenra de favoritos, foi prata, a tan só 5 segundos do gañador, o que indica ben as claras o nivel e a competitividade da proba. Abraham Roberto Castellanos ocupou a terceira praza cun tempo de 3 minutos e 41 segundos. Hola, buenos días, soy Alejandro Fernández. Aquí estamos después de haber disputado la carrera de Cambados en un día que, bueno, tampoco hace excesivo calor, en un circuito muy bonito, con mucha gente por las calles arropando la prueba y nada, muy contento de esta victoria. A pesar de que, bueno, solo llevo 3 semanas entrenando después de una lesión que tuve en el glúteo y, bueno, poquito a poco cogiendo otra vez la forma. Un saludo. Na categoría feminina, a vencedora foi Leticia Fernández Barbosa, cun tempo de 35 minutos e 39 segundos. A segunda foi Paula Mallobre González e ocupando o terceiro posto Joselín Brea. Hola, estamos nos 10 kilómetros de Cambados, Concello de Cambados. Acabo de gañar a carreira, estou moi feliz porque hoxe había unhas rivales moi duras. Estaba Paula Mallobre e Joselín que dá moito que facer. Eu estou no meu mellor momento de forma ahora mesmo e estou moi satisfeita co resultado de hoxe, a pesar de que preparo 1500. Hoxe atopeime moi ben, así que estou moi feliz. A carreira desenvolveuse sen incidentes grazas á labor da organización, Policía Local e Protección Civil de Cambados e Ribadumia. Nos atopamos de verdade moi orgullosos de que todo salira tan ben como saiu. Os corredores, a verdade, a gran maioría puderon rematar a proba. Bueno, acabamos de finalizar agora coa entrega de premios. Como digo, o repito, todo transcurrir sin incidencias, polo cal nos sentimos moi satisfeitos. Domingo 5 de xullo tivo lugar a segunda edición da carreira solidaria Parque Oleiros. Trátase dunha iniciativa en favor das familias máis desfavorecidas que pretende servir para a adquisición de alimentos. Por iso, o precio da inscripción foi de 3 euros nas categorías Júnior, Promesa, Senior e Veteráns, e 1 kilo de comida non perecedora á hora de recoller o dorsal. Foi o día propicio para a práctica atlética que fixo que máis de 200 persoas se sumaran a esta iniciativa solidaria. A primeira carreira programada era absoluta sobre unha distancia aproximada de 5 km pouco antes das 10 da mañá. Os participantes íanse achegando á zona de saída situada no aparcadoiro do Parque Oleiros. Tras a saída, terían que dar 2 voltas ao percorrido ao redor do parque empresarial, para finalizar a proba na zona de chegada, situada no aparcadoiro do centro comercial de Cadlón. Dende os primeiros compases puxose na cabeza José Antonio Recouso, que non abandonaría este posto en todo o percorrido para presentarse primeiro na meta sendo vencedor desta segunda edición. En segundo lugar, Óscar Pazos Barbeito do Coruña Comarca, sendo o terceiro caixón do podium para o seu compañeiro do clube, Fernando Pérez.
En mulleres, triunfo para a atleta do Club Atletismo Sada Inés Pampín, da categoría veteranas A. Segundo posto para a junior Carla Penabat e sendo terceira Cristina Yudengo. A continuación, desenvolvéronse as probas para as categorías menores, todas con saída e chegada ás portas do Centro Comercial de Caldón. As máis numerosas foron as reservadas para os benxamíns, así como as dúas carreiras de pitufos que recibían a medalla ao seu esforzo na máis chegar á meta. Ambiente festivo unha vez rematada a proba, á espera de entrega de trofeos, coa que deu remate esta segunda carreira solidaria Parque de Oleiros. Good.